Dende este pasado luns xa non é necesario presentar a documentación técnica requirida no Rexistro Municipal ou no portelo digital, senón que bastará con consignar o código de expediente do Colexio de Arquitectos de Galicia na tramitación da licencia ou doutras autorizacións administrativas, de forma que o Concello poida acceder á documentación técnica correspondente para incorporala á tramitación municipal. Este proceso de simplificación de trámites é posible grazas ao acordo acadado no seu día polo Concello co Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e suporá un recorte importante nos tempos e tamén nos custes. Vai a permitir que a través do código que o teñen que ter o que son os proxectos, unha vez que esos proxectos pasan polo colegio, pois só con ese código os servicios municipales van a poder acceder a ese proxecto, o cual vai evitar que calqueira que pida a licencia pois non se teña que desplazar por facelo todo digital, pero a veces os servicios técnicos municipales poden visualizar o que é ese proxecto sen que o en este caso o interesado pois teña que presentalo en papel, non? Iso vai a evitar tempo, molestias e sobre todo tamén un pasiño máis deso que moitas veces se reían deste alcalde fai anos cando facemos ou decimos a importancia do cambio climático, ir facendo que a pegada da huella de carbono cada vez sea menor, o uso do papel, etc. E, polo tanto, é un pasiño máis que creemos que é importante, pero, sobre todo, beneficioso para os veciños.